Ten tanta versatilidade como a tenreira e sabe igual de ben. Falamos da carne de poldro, que hoxe foi a protagonista nos fogóns do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Aproveitando o Día da Nai, decidiron preparar un menú especial a base desta carne. A verdad que é moi similar á ternera, un pouquiño máis dulce tal vez. Para min é moi curioso porque é a primeira vez que vou traballar con elo. E as recetas, bueno, unhas hamburguesas da súa forma máis natural. Vamos a facer unha especie de rixada, unhas tiras de poldro con pementos salteados, un poquinho de picante, e logo un guisiño con a cervexa negra, que a verdad que está espectacular. Na cociña hoxe contaron coa axuda de Rocío Garrido, cociñeira sanxenxina experta en razas autóctonas. Ademais, divulga o seu traballo a través do seu blog Cocina de mi abuelo e das súas redes sociais. Hoxe, por suposto, o poldro protagonizou as súas publicacións. Vamos a ver que con esta carne é moi fácil de cociñar con ela. Podemos facer dende un guiso tradicional que vamos a facer, por exemplo, neste caso, con unhas setas, máis con cervexa negra, hasta unha comida un poquinho máis moderna, fusión, pois, onde vamos a usar soja, non? Por exemplo. É unha carne moi versátil. O menú desta xornada foi degustado por un grupo de persoas que antes asistiu a unha charla sobre os poldros de raza autóctona galega, un sector con moita potencialidade en Galicia. É un produto autóctono de cabalo de pura raza galega criado nos montes de Galicia, en semiliberdade, sin ningún tipo de medicamento, de pienso, nin nada artificial. De momento temos produtores locais, son gandeiros que crían en semiliberdade os seus poldros en extensións abertas. Ademais, tamén reivindican o valor natural que aportan ao monte como ferramenta útil de conservación e de loita contra os lumes.